saber de todo. Se vostedes soubera de sector energético, tiña chamado a cuestión ao señor Arias, porque non contestou, non falou nada do que se plantexaba na iniciativa. Eu comprendo que vostede, evidentemente, non pode saber de todo. Non falou da nosa iniciativa, que se refería a unha cuestión moi concreta, competencial, trascendental, e, dicindo en palabras sinxelas, ata agora o goberno galego podería decidir sobre as novas instalacións para garantir un bon servicio aos galegos e galegas, para garantir o incremento posible da demanda nos lugares, para situar transformadores, para situar liñas de media tensión, etc. E iso, a partir desta lei, pasa a ser competencia do Estado. E iso é do que se trataba e do que o señor Arias non dixo nada. Non sei se se deu a iniciativa, eu creo que sí, pero iso é do que se trataba e do que el non contestou. E entón contestou reducir a sobrecapacidade, é certo. Pero que mire, o que se esquecía é que o Partido Popular só centra as súas tintas nas renovables e nas pequenas e medianas empresas. Porque ao mesmo tempo que o 27 de Xaneiro se decidía que non se instalasen máis enerxías renovables a través dun Real Decreto Lei, o 30 de marzo aprobaban o Real Decreto Lei 13/2012 que modificaba os valores do incentivo do investimento, que quere decir que se aumentaban os pagos por capacidade, señor Arias. Isto é loitar contra a sobrecapacidade. Loitar contra a sobrecapacidade é que os consumidores agora paguen o 85% do seu recibo por potencia instalada e non por consumo. Iso é loitar contra para a reducción do consumo, señor Arias. Vostedes loitaron na reforma enerxética contra a sobre-retribución das nucleares e hidroeléctrica. Unha nuclear e unha hidroeléctrica non a pode instalar unha cooperativa de veciños, non a pode instalar 4 socios dunha pequena empresa. Eso pertence ás grandes, a esa UNESA. Ese é o que pretende, porque somos que teñen capacidade para instalar. Eso sí, con diñeiro público sempre. Porque isto se fixo con diñeiro público. Non hai ninguna nuclear que se instalara con diñeiro privado, porque o rentable é privatizar os beneficios e socializar as perdas. Pois mira, as nucleares teñen unha sobre-retribución do 450%. Eso non se modifica. As hidroeléctricas con concesións irregularmente prorrogadas teñen unha sobre-retribución do 250% de margen por os prezos. E a eso non se lle toca, señor Arias. Nos tamén creemos que hai unha sobrecapacidade. Pero por onde hai que empezar? Por recortar as renovables ás pequenas empresas ou por recortar ás nucleares, ás hidroeléctricas, a esas grandes empresas que teñen as infraestructuras que construímos todos e que se llegaron os amigos, os compañeros de pupitre e donde acaban os consellos de administración, ministros, expresidentes, etc. Pois vostedes o único que están cargando as tintas da política energética é sobre as renovables e sobre as pequenas empresas. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Sánchez.